Poñese exemplo próximo que é Francia, que lle sobra do seu mercado interno tanto leite como producimos en España e, polo tanto, ten que buscar en outros mercados como produtos industriais saída a eses produtos, ou Holanda, que depende moito dos produtos industriais. Aquí non é o caso, pero agora, cando hai caída deses produtos industriales, queren nos transmitir esa tendencia do mercado e de forma inmediata e moi acuciante, dicindo que como caíu os produtos industriales hai que baixar o precio de forma inmediata. Que empezou a caer en setembro, outubro do ano pasado o precio da manteiga, xa nos mercados internacionais de Global Dairy Travel, xa hai na última subasta de finais do mes de xaneiro xa houve incrementos, en concreto na manteiga, do 2,1%, co cal xa parece que esa tendencia pois xa se empeza a revertir e, polo tanto, xa nos próximos, esperemos que nas próximas subastas, hoxe, por exemplo, nos datos de hoxe ou na próxima semana, que xa haxa tamén repercusión, cambio de tendencia nos precios dentro da propia Unión Europea. Estamos ahora con esta situación donde os precios no resto de países da Unión Europea, xa digo, dependentes, ese sí, do mercado de produtos industriais, caeu e, polo tanto, dende o mes de outubro, novembro, dende o mes de novembro, estamos por embaixo, está a Unión Europea por debaixo da media de España. En concreto está a 52 céntimos o precio de media en España fronte aos 48 de media da Unión Europea. Isto, parece que pon moi nerviosos as industrias. Sin embargo, a realidade é que non deberían estar nerviosos, nin están, pero están usando para intentar forzar a baixa o precio do leite das nosas explotacións, o que se contradicen eles mesmos porque co análisis do sector, ca necesidade desa estabilidade tan importante, coa busca de indicadores para referenciar de forma clara esa evolución do precio do leite e con intentar tamén de forma clara que contratos a longo plazo que están buscando sin duda é firmar contratos a corto plazo e en función dos seus intereses. Como digo, ao longo da pasada semana chegaron as ofertas das principais industrias con baixadas que van dende os 3 ata os 9 céntimos. Baixadas de prácticamente todas as industrias. Insisto en que son ofertas, pero non cabe duda que deixa de ter sentido cando que se plantexa unha oferta con estas baixadas tan importantes por parte de prácticamente todas as industrias que teñen que renovar os contratos a 1 de abril. Digamos que noutras ocasións podríamos decir que algunha industria ten unha tendencia diferente, en estes ahora mismo non, co cal tamén habría que analizar se realmente existe algún tipo de comportamento, repetir o tipo de comportamento que xa fixeron noutras ocasións, como foi no tema do cártel lácteo, porque cando non hai razóns para facer esta baixada e todas fan no mesmo sentido, pois está claro que o que buscan é o mesmo, é dicir, eliminar os contratos a longo prazo e presionar o precio do leite de forma artificial para baixo. Poñese exemplo próximo que é Francia, que lle sobra do seu mercado interno tanto leite como producimos en España e, polo tanto, ten que buscar en outros mercados como produtos industriais saída a eses produtos, ou Holanda, que depende moito dos produtos industriais. Aquí non é o caso, pero agora, cando hai caída deses produtos industriales, queren nos transmitir esa tendencia do mercado de forma inmediata e moi acuciante, dicindo que como caíu os produtos industriales hai que baixar o precio de forma inmediata. Que empezou a caer en setembro, outubro do ano pasado o precio da manteiga, xa nos mercados internacionais de Global Dairy Travel, xa hai na última subasta de
finais, no mes de xaneiro, xa houve incrementos, en concreto na manteiga, do 2,1%, co cal xa parece que esa tendencia pois xa se empeza a revertir e, polo tanto, xa nos próximos, esperemos que nas próximas subastas, hoxe, por exemplo, nos datos de hoxe ou na próxima semana, que xa haxa tamén repercusión, cambio de tendencia nos precios dentro da propia Unión Europea. Bueno, pues, estamos ahora con esta situación donde os precios no resto de países da Unión Europea, xa digo, dependentes, ese sí, do mercado de produtos industriais, caeu e, polo tanto, dende o mes de outubro, novembro, dende o mes de novembro, estamos por embaixo, está a Unión Europea por debaixo da media de España. En concreto está a 52 céntimos o precio de media en España fronte aos 48 de media da Unión Europea. Isto, bueno, parece que pon moi nerviosas as industrias. Bueno, sin embargo, a realidade é que non deberían estar nerviosos, nin están, pero están usando para intentar forzar a baixa o precio do leite das nosas explotacións, o que se contradicen eles mesmos, porque bueno, pues, co análisis do sector, ca necesidade desa estabilidade tan importante, coa busca de indicadores para referenciar de forma clara esa evolución do precio do leite, e con intentar tamén de forma clara que contratos a longo plazo que están buscando, sin duda, é firmar contratos a corto plazo e en función dos seus intereses. Como digo, ao longo da pasada semana chegaron as ofertas das principais industrias con baixadas que van dende os 3 ata os 9 céntimos, baixadas de prácticamente todas as industrias. Insisto en que son ofertas, pero bueno, pues, non cabe duda que deixa de ter sentido cando que se plantexa unha oferta con estas baixadas tan importantes por parte de prácticamente todas as industrias que teñen que renovar os contratos aún de abril. Bueno, pues, digamos que noutras ocasións poderíamos decir que algunha industria ten unha tendencia diferente, en estes ahora mismo non, co cal tamén habría que analizar se realmente existe algún tipo de comportamento, bueno, repetir o tipo de comportamento que xa fixeron noutras ocasións, como foi no tema do cártel lácteo, porque cando non hai razóns para facer esta baixada e todas fan no mesmo sentido, pois está claro que o que buscan é o mesmo, é dicir, eliminar os contratos a longo plazo e presionar o precio do leite de forma artificial para baixo. O contexto acaba de poner arriba da mesa a Óscar, o responsable do sector lácteo de Unións Agrarias. Vimos dunha etapa onde creíamos que avanzáramos considerablemente en moitos ámbitos, nos precios, na reducción do diferencial que existe no precio de Galicia con respecto ao resto de España, nos precios evolucionados con respecto a Europa. E a industria nos trasladou históricamente un mensaje que non era o mismo que sucedía no mercado europeo e que non incidía no mercado español. Cando lle decíamos, oiga, que está subindo o precio do leite de forma acelerada en Europa, se trasladaba moito tempo en pasar o que ese precio se incrementara en España. Sin embargo, agora está vendo uns pequenos movimentos e automáticamente a industria quere trasladar eso. Bueno, tengo que deciros que para nós foi unha auténtica sorpresa. Sabíamos, lógicamente, porque estuveron preparando o camiño de que iba a haber ofertas a baixa, pero para nós isto foi impactante, é dicir, temos un cabreo monumental, non hai razón que xustifique estas baixadas que están poñendo ou trasladando inicialmente as explotacións á industria, baixadas que, como decía Óscar, van os 3, 4 céntimos, os 9 e incluso unha industria hasta os 11 se atreve a trasladar esa baixada, é brutal, é dicir, brutal, inasumible, e non cabe duda que ten un impacto, e sobre todo por onde e o que estábamos facendo. É dicir, hasta ahora e hai ben poucos meses a industria
trasladou nos distintos foros a propia FENIL, pero dentro do INLAC, que tíamos que ir da man, sector produtor, pola madurez do sector produtor, por a inversións que levan feito, porque tíamos que buscar a fórmula de entendernos, pero sobre todo para frenar a desaparición de explotacións neste país, que lle preocupaba a industria. Nos o levamos denunciando durante moito tempo, e a industria parecía que estaba sensible ante esta situación, que nos trasladaba a idea de que tíamos que facer un frente común, ir da man ás administracións. Estamos falando en ILAC de preparar un plan estratégico conxunto, produtores, industria, cooperativas, e que estaba empezando a avanzar. Pero todo isto o que indica é que é unha pantomima todo o que se está facendo. Nos están tomando o pelo directamente, e por lo tanto creemos que hasta aquí chegamos e que ten que haber un cambio real de rumbo. Non poden decir as industrias que están preocupadas pola desaparición de explotacións, e é certo que hai outros factores, non só o precio que incide en que desaparezcan explotacións, pero desde logo, se non hai rentabilidade en unha empresa, é o primeiro factor para que desaparezcan produtores, e por lo tanto, en esa mesma línea temos que frenar esta sangría, e este non é o camiño, a baixada de precios. Non pode marcar o 30% de leite que necesitamos importar, porque non cubrimos o consumo interno, producimos o 70% do leite que se consume neste país, por lo tanto necesitamos importar o 30%. E que importen o precio que queira, o que non podemos seguir sendo é o vertedeiro da Unión Europea e do resto do mundo para distorsionar os precios de mercado. Que tengan claro a industria, que na medida en que sigan desaparecendo explotacións, eles van a ser os seguintes. Non van a comprar cisternas baratas en Francia ni en Alemania. Francia e Alemania vai a traer a distribución os produtos elaborados e se van a saltar a industria. Por lo tanto, que empecen a ser consecuentes e conscientes de que esta é unha realidade a corto plazo e non vai a impactar só socialmente en canto a explotacións que podan desaparecer, ou vai a impactar medioambientalmente. O estamos vendo, o que sucede en Ourense non é casualidade, a desaparición de explotacións é abandono, caída de superficie agraria útil, incendios, fauna salvaxe en incremento, e iso é un coste inasumible por parte da sociedade. Pero é que se se produce unha baixada de precios, xa non imos os 9 nin os 11 céntimos, se nos vamos a unha media de 4 céntimos de baixada no noso país, vai a significar que Galicia deixe de ingresar nos seus produtores 125 millóns de euros ao ano, o que é o mismo, 10.250.000 euros o mes. Os produtores deste país non se van a poder permitir o luxo, entre outras cuestións, porque cando falamos de media e de baixada nas medias, sempre falamos de agravios comparativos. Por qué? Porque para que uns estén cobrando 60 céntimos, outros van a estar en 40. E unha baixada de 4 céntimos abaixo en 40, automáticamente está por debaixo do umbral de rentabilidade dunha explotación. E o que vai a implicar é o peche directo desa explotación. Por lo tanto, en unha situación, en un contexto como que temos de incertidumbre, de preocupación, cerca o tema sanitario, de sanidade animal, que estamos afectados pola dermatosis, que temos o problema de HE, con todos os problemas que se le van asumindo. Que isto o fagan aqueles que din defender o sector e que apuestan polo sector, a non nos parece unha auténtica barbaridade. E por eso vamos a impulsar unha serie de iniciativas, unha ofensiva por parte da organización. Primeiro, xa empezamos, o luns a falar a través de reunións con os produtores, vendo en cada industria o impacto que vai a ter e o que vai a facer. Segundo, estamos solicitando xa entrevistas con as distintas industrias. Vamos a ver cal é a realidade e o alcance do que, se esa oferta inicial se consolida e en que medida, e imos señalar as industrias. Aquelas que vayan por encima do que consideramos que debe ser unha oferta real, pois lóxicamente vamos a marcar e vamos a trasladar públicamente que é o que están facendo e o grado e o nivel de compromiso que teñen cos produtores deste país. Lóxicamente necesitamos a connivencia das dúas administracións, nos imos a reunir con elas e que activen os mecanismos que teñen para dar solución e, sobre todo, para evitar este tipo de prácticas por parte das industrias. A AICA é un bon instrumento, tanto en Madrid como en Galicia, e hai que activarla e poñela en marcha para evitar que a oferta se convirta en un fraude de lei, que en definitiva é o que está sucedendo. É un fraude de lei
porque están lanzando ofertas con unhas baixadas que saben ou que creemos que son imposibles de consolidar, e, por lo tanto, o que está servindo a oferta que se traslada e que é obrigatorio que as industrias teñen que cumprir por imperativo legal e que teñen que trasladar 2 meses antes, se convirte, o que fai é cambiar o sentido que tiñan antes a reunión das industrias, verdad? Que se sentaban e decidían cales iban a ser os precios, pois con a fórmula que están utilizando de lanzar as ofertas, isto les está servindo de guía para ver que é o que fan os veciños, ni máis ni menos. E o que é máis grave, utilizan unha baixada potente para decirle aos gandeiros que son os únicos que poden tomar a decisión de que os contratos teñan unha duración inferior a 1 ano, de decirles que renuncien a ese dereito que teñen e que se fagan ofertas para que os contratos sexan a 3 meses. Por lo tanto, hai que modificar ou impulsar unha modificación legislativa para que as ofertas teñan visos de realidade e non sirvan para eso, sobre todo para que o podamos facer ou planificar en tempos máis cortos, 1 ano, porque senón isto distorsiona realmente todo o que se leva a traballar nestes últimos anos. Este cabreo monumental que temos. É dicir, temos presencia con varios compañeiros, eu incluído dentro do ILAC, e o que vamos a trasladar é que nos parece, cando menos, o casi unha tomadura de pelo, que estemos falando de planes estratégicos, de ver como vamos xuntos a administración a pedir que se tomen iniciativas, que se tomen medidas para evitar o abandono de explotacións, para conseguir a rentabilidade de explotacións e para facer atractivo rural, e que, por outra banda, o tiro de gracia o peguen as propias industrias que, en teoría, nos dan a man para ir xuntos á administración. E o que quero decirvos tamén, que nos está preocupando a situación, porque en este contexto, aquelo que conseguíramos, e fundamentalmente esta organización, que foi evitar que se utilizara o leite como produto de reclamo na distribución, estamos vendo como algunha distribución está volvendo ás prácticas que creíamos desterradas, e, polo tanto, que a industria non pense que lle vai a salir gratis esta baixada do precio aos produtores, porque a distribución a vai a aplicar directamente a súa conta de resultados tamén. Por lo tanto, vamos a entrar en unha dinámica de difícil solución como non se racionalicen e justifiquen o porqué de determinadas decisións e determinadas ofertas que se están facendo por parte de algunas industrias. Por lo tanto, nos queda mes e medio prácticamente para traballar e buscar unha solución e evitar que esta sangría de pérdida de explotacións, pero sobre todo de rentabilidade e de cartos, porque 125 millóns de euros é unha cuantía considerable contando de pérdidas, contando que só se baixen 4 céntimos. E, por tanto, o que nos queda é a iniciativa, primeiro o diálogo, o fixemos sempre desde a organización, pero en caso de que trate algunha industria de consolidar estas baixadas que non se justifican, pois, lóxicamente, empezaremos a presionar a esas industrias en concreto, porque vamos a falar, en primeiro lugar, con cada unha delas. Tanto, esperamos a esa decisión de la Comisión Europea para hacer la valoración al respecto. Lo que sí tenemos claro y le seguimos pidiendo al Parlamento Europeo es que las medidas de protección que venimos reivindicando y que son absolutamente necesarias, como son esas cláusulas de salvaguardia efectiva, esos controles en fronteras reforzados, esa reciprocidad a la hora de producir en terceros países o la posibilidad de hacer auditoría en terceros países para verificar que lo que se firma se cumple, sea una realidad. Y a día de hoy no existe ese posicionamiento por parte del Parlamento Europeo y le pedimos que cuanto antes, si puede ser en el siguiente pleno, que lo lleven y que lo voten para que tengamos esa garantía de protección en los acuerdos comerciales. Por tanto, una situación de incertidumbre que tenemos encima de la mesa, veremos cuál es el camino que toma la Comisión Europea y a partir de ahí valoraremos. Lo que sí también nos gustaría incidir es que alrededor de esta cuestión de Mercosur, están circulando mucha desinformación, muchos bulos, mucha polarización y creemos desde la UPA que es importante ser rigurosos con la información. De hecho, hoy mismo están nuestros compañeros en Bruselas y en tiempo real están haciendo seguimiento e interpretando todo lo que todas las consecuencias que tienen que ver los
acontecimientos que han pasado hoy y a partir de ahí sacar conclusiones y poner deberes a nuestros gobernantes. Empezar por lo que implica este paso del Parlamento Europeo. Y es que no se trata en ningún caso de una paralización del acuerdo comercial Unión Europea-Mercosur, sino de lo que se trata es de elevar al Tribunal Superior de Justicia de la Unión Europea que se posicione para verificar si este acuerdo contradice o no los tratados de la Unión Europea. Eso es, en esencia, lo que ha pasado hoy en el Parlamento Europeo. Y a partir de hoy hay diferentes escenarios. Que la Comisión Europea espere esa resolución del Tribunal Superior de Justicia para la aplicación efectiva del acuerdo comercial o que, por contra, haga una aplicación provisional del acuerdo comercial y se ponga en marcha a la mayor brevedad posible.